escollimos estas porque nos pareceron as mellores. Ola, bons días, xo Xanquín, o propietario de Chicle Xaquinete. Unha breve frase para que os clientes me compran sería: Chicle Xaquinete, compro e comes a toda leite. Depois teríamos diferentes procesos, que empezaría por orixe, que sería: para elaborar a goma de mascar, extraese unha resina especial para o chicle da árbore Chico Zapoto, tamén chamado zapotillo, que está situada no sureste de México, na rexión Maya. Depois teríamos o proceso completo, que primeiro derretiríase a resina para liberar as impurezas. Logo, tiñes distintas cores e formas un cilindro longo e fino. A continuación, cortas en distintos trozos. Depois estaría o envasado, que para envasar as partes de chicle métese no bote e se sella, listo para vender. A distribución en camións por toda España, principalmente por Galicia, porque é onde nos vivimos. Depois estaría o mercado, que vendería en tendas e bares porque onde hai máis consumo de produtos. Depois teríamos prezos, que sería o bote 2,75 e o paquetiño, que tería diferentes láminas de chicle a 1,5. Esta información busquei na toda en Wikipedia en ordem.com. Ola, eu son Celia e veño da empresa Pedreca. En Pedreca, o noso cacao ven da planta Theobroma. E o que facemos con eso é plantar unha árbore, recoller os froitos e sacar as sementes, que sécanse, despois límpanse, fase un descarrillado, que cando se clasifican por diferentes características, présanse e móense. A planta Theobroma significa, o seu nome significa alimento dos deuses. E non esquezan que o cacao extra perfecto para calquer merenda. A distribución sería mediante barcos e furgonetas e importacións e exportacións. E venderase en supermercados pequenos e en algún que outro grande. Os prezos de cacao extra sabor por 450 gramos serían de 1,8 euros. Nosotros usaremos as enerxías renovables para as nosas máquinas porque non contaminan e son prácticamente inesgotables. Este é o meu produto. Adeus! Ola, son Emily e eu teño unha empresa chamada EMSA que trata do leite en pó. O leite en pó, para empezar a fabricalo, recollemos o leite das nosas propias granxas e levámoslo a unhas cubas onde o fervemos para quitarlle todo tipo de aruxos ou lixos. Despois pasa por unha máquina onde o pasteuriza. Despois metémolo por un tubo onde lle agregamos vapor quente e o leite pasteurizada. Tamén deshidratámolo para quitarlle todo tipo de auga que poida ter. Despois levámolo á cámara de atomización para deixar ali uns días reposar. Despois sacámolo e poñémolo na parte máis alta da cámara de atomización, onde se deixa 2 ou 3 días máis. Despois pasa por un secador onde se fai o leite en pó. Ola, eu son Ainhoa da empresa Donetes os máis resistentes. A orixe ven do océano dar Olivorion, que son bolas de aceite. Necesitaremos para facer os nosos donetes 260 gramos de fariña, 150 gramos de azúcar, 3 ovos, esencia de vainilla, cacao 70% cacao negro, un sobre de levadura química, 3 culleradas de aceite de xirasol. Despois, para a elaboración, batemos nun bol o azúcar e os ovos. Despois, integramos a nata, o leite, o aceite e a esencia de vainilla. Despois integramos con unha espátula para finalizar levadura e fariña. Engrasamos a donutera e dentro de 5 ou 6 minutos estarán listos. Rellenamos ata o borde cunha manga pasteleira ou culleres. Facemos o noso chocolate ao baño María e metemos os donetes e deixámolo nun sitio para que se escurra todo o chocolate innecesario. Distribución por toda Europa en barco, camión e furgonetas grandes. Precio: donetes clásicos sabor chocolate
Pack 7 máis unha unidade gratis, 150 gramos, son con 68 euros. 14,21 euros cada kilo. Empaquetado nunha bandexa de plástico amarelo envolto por un plástico tamén amarelo con decorados vermellos. Bos días, eu son Alberto, da empresa Bolería Berto, e eu vos ensinar os nosos croissants. A fariña conseguimos da empresa O Moinho de Cuiña, que moi con moinhos de pedra. O chocolate conseguimos da empresa coruñesa Senzo, que fabrica un chocolate de calidade debido á procedencia, máis a súa procedencia, máis a súa distribución, a súa fabricación a pequena escala nun pequeno local coruñés. Os ovos conseguimos de granxas de galiñas de campo de proximidade. A masa facémola coa fariña anteriormente mencionada, e para facer os croissants enroscamos facemos forma circular na masa de follado, facemos formas cortámola en triángulos, metémoslle unha onza de chocolate no interior, enroscámolas sobre si mesmos, dobramos as puntas, bañámolas con ovo batido e metémolos no forno anteriormente quente a 200 grados uns 11 ou 12 minutos. Para a súa distribución, metémolas en bolsas de papel que depende do tamaño. Nos pequenos van 8 unidades, nos medianos 4 e nos grandes 2. Para a distribución temos un camión homologado para o transporte alimentar. Vendémolos nas nosas propias tendas, os pequenos a 80 céntimos, os medianos a 1,10 e os grandes a 1,50. E recorda, Bolería Berto, o teu amigo se estás famento. Hola, son Erika de Zumos Erika, neste caso son de arándanos. Este zume leva leite de vaca e os arándanos que proveñen dun árbore chamado arandeira. Irán empaquetados en bricks ou botes de cristal aos cales lle poidamos dar unha segunda vida. O que consigue este zume é que non se produzan danos nas células, protexendo as defensas. Irán, primeiro faremos a recollida de arándanos, levarémolos á fábrica para pesalos, limpámolos, tamizámolos, triturámolos, volvemos a limpar, enfriamos e almacenamos. Aos envases deste produto poderemos darlle unha segunda vida facendo unha casa para paxariños, un lapiceiro, o que ti queres. Irán repartido a toda España, a todo tipo de supermercados. O seu coste dependerá da súa cantidad. Medio litro, 1 euro, un litro, 1,20 e 2 litros, 1,50. Hola, son Laura Prella, o que se fa, o sea, que non sei o que se fai nesta empresa é recoller o algodón da planta Gossimbium e despois se leva ás fábricas onde pasa por varias máquinas hasta que chega unha que converte entera. E se quere teñir, pois se pon unha máquina despois se leva a onde fan xasei con tela de color blanca, de colores con patrones, con plantillas de cartulina, recortan a tela e despois a cosen. Cando xa están listos os xaseis, os doblan e os ponen en unha ou varias caixas e as caixas as poñen en un camión que os leva ás tendas de roupa ou centros comerciais. E ali, unha muller ponlle un prezo que o máis habitual sería 29,95 euros, 35,67 .
Ola, chamame Cristian e hoxe viña a enseñar a miña empresa. A miña empresa chamase Intertec. Nesta empresa fabricamos componentes de PC, informática e cousas variadas. Para facer estes componentes ou caixas ou obxectos de informática, usase diferentes materiais. Entre eles está o aceiro, aluminio e aliaxe. Estes serían os máis destacados. O aceiro serve para darlle un toque robusto, con máis dureza e resistencia. Este incremento de robustez e resistencia fai que non sea moi ben moldeable e incrementa o seu peso notariamente. O aluminio, en contra, é máis lixeiro, máis liso, máis fácil de moldear, pero a súa contraparte é que se oxida. Normalmente, cando se fai do aluminio, monta unha capa antioxidante, pero esta capa antioxidante soe obter un precio máis elevado na peza. O aliaxe, en contra, combina o mellor dos dous mundos, o de aceiro e o aluminio. Non se oxida, é fácil de moldear e pesa pouco. En contra, só se usa en obxectos de gama alta. Na súa fabricación usanse os tres. Normalmente, aceiro para a gama baixa, aluminio para a gama media e aliaxe para a gama alta. Se elixe do material pasa por unhas varias máquinas, como son as de moldear, as de desinfección e as de limpaxe. Nas moldeadoras normalmente levan uns moldes, dependendo de cada peza é distinto ou non. Despois, as de limpaxe van despois das de moldeaxe para poder limpar ben as impurezas, e as de desinfectar despois da de limpaxe para que asegurarse de que estén ben limpas. Despois de cada máquina hai supervisión humana por cada peza. Cando todas as pezas están fabricadas, van a unha zona de ensamblaxe. Nesa zona de ensamblaxe, usan todas as pezas fabricadas e, aparte, unha peza de cristal ou vidro templado. No seu empaquetaxe usase varias capas de papel de burbuxas, unha caixa de poliestireno e, por último, unha caixa de empresa. Por último, métese como aproximadamente unhas 10 caixas da empresa con xa o obxecto dentro, para despois poñelas nunha grande, en unidades de 10, para poder envialas. No seu transporte van en avións, a cales levan por exemplo, uns países con avance tecnolóxico ou calquera outro, como poderían ser China, Estados Unidos, Francia, España, e allí unos camións as levan ás respectivas fábricas ou tiendas de informática. Hola, son Adrián de Mel Piñeiro e hoxe vou explicar como se fai a ver. Nosotros, primeiro, van as abellas, as flores a recoller o poli. Despois chegan as colmeas. Nosotros botamos un fume que suben para que non os piquen. Despois retiramos o panel con a mel e levamos a nosa fábrica e poñemos unha máquina chamada extractor que quita as impurezas e se queda algunha lles quitamos a man. Nosotros envasámola en botes e cristais. Nosotros repartímola en 2 camións por toda Galicia. Vendémola en feiras e nos supermercados. O bote pequeno costa 2 euros, o mediano 2,50 e o grande 3. Ola, son Carlos, propietario de Pai Caixó, unha empresa que se dedica a fabricar e vender camisas. As nosas camisas están feitas de algodón e liño que extraemos directamente dos nosos cultivos. Unha vez nas fábricas, comezamos o proceso de transformar o algodón e liño nunha tea uniforme. O primeiro paso é o seguinte: extraemos as impurezas das fibras, separamos as fibras da semente e soprámonos para adquirir suavidade nelas. Logo mesturámolas na secadora para baixarlle humidade. Pasámolas á máquina peitadora, que consta duns peites que transforman as fibras nunha tea uniforme.
Logo teñimos as teas en colorante. 7. Comezamos a coser. A parte de ter a coa de atrás, os botóns, as mangas, o borde da camisa e o seu pescozo. Envasamos as camisas en caixas de cartón. Na distribución empregamos camións e barcos. Unha vez nas tendas, poñemos a vender as camisas a 19,99 euros. Moitas grazas, isto foi a miña presentación. A formiguiña e picoume no